Viaxamos até 1931. Hoxe imos falar sobre o establecemento da Segunda República. Seguimos coa historia de España de Segundo de Bach. Historia Takeaway. Lembro unha cousa importante. Este tema, xa sabes, corresponde á segunda parte da materia, a que abrangue a historia contemporánea. Non se te vai avaliar dende o punto de vista teórico, corresponde á parte práctica da ABAU. Así que non che vou dar un tema para que o chapes e o soltes tal cal. É unha guía que te axudará, seguro, a resolver a composición de textos. E aquí atoparás as claves esenciais para facer fronte a este tema, o establecemento da Segunda República. As claves do tema. Que se nos pide? 4 cousas, así que imos centrármonos nelas. O proceso político que levou á implantación da Segunda República, o contexto socioeconómico en que se produciu, as distintas forzas políticas que participaron coa súa ideoloxía e apoios sociais, e, finalmente, as características da Constitución de 1931, a Constitución da República. Xa sabes, insisto, é disto do que temos que escribir no comentario, centrándonos naqueles aspectos que se presentan nos textos. Claro que temos que saber o tema, mais temos que centrarnos nestes 4 aspectos. O proceso político da implantación da Segunda República. Que temos que saber? Como chegamos, como chegaron até aquí. Xa sabedes dos temas anteriores que falamos da crise da Restauración dende 1902. E houbo crises, a do 98, a de 1909 coa Semana Tráxica, a de 1917 e mesmo o golpe de Estado de Primo de Rivera. Cal é entón agora a diferenza? A primeira, que fracasaron todas as tentativas de manter o sistema da Restauración, de manter ao rei Afonso XIII. Nada funcionou, ni tan siquiera a solución dictatorial, o intento de resolver os problemas de España pola forza. A segunda diferenza é a reorganización da oposición. Esta é a grande diferenza. Fronte a unha oposición dividida que non foi quen de responder ás outras crises, agora aparece unida. A perda dos apoios sociais da monarquía foi constante, o que non axuda tampouco a lentitude das reformas que intentaron propor. Así que acabaremos co triunfo da Segunda República. O proceso. Por unha banda temos o final, a crise xa final da Restauración nun período que se deu en chamar Dita Branda. A Dita Branda de Dámaso Berenguer. Bueno, Dita Branda é un xogo de palabras para decir que era unha ditadura, pero que non se facían métodos tan represivos como no período anterior. Isto foi un intento da coroa de Afonso XIII, unha saída cara adiante volvendo cara atrás, intentando restablecer o sistema de 1876, pero foi un fracaso. Calquer tipo de reforma que intentou foi moi lenta, a monarquía e o sistema perdeu cada vez máis apoios sociais, isto veu consuntado coa reorganización das forzas da oposición, que por primeira vez agora sí que iban a actuar xuntas, e xa digo que isto é o que diferenza este momento, esta crise que pon fin a esta época da Restauración coas crises anteriores. En Galicia xa se dera un primeiro paso como o chamado Pacto de Lestrobe, onde se creara a Federación Republicana Galega, pero é a nivel estatal, co Pacto de San Sebastián, que ten lugar en agosto de 1930, cando as forzas de oposición ao sistema, republicanos, antigos monárquicos, socialistas e nacionalistas, primen os seus puntos en común, deixen atrás as diferenzas, buscando fundamentalmente derrocar a monarquía, establecer a república parlamentaria, pular por unha liberdade política e relixiosa, recoñecendo entre as liberdades o dereito á autonomía de determinadas rexións, apostar por o derrocamento da monarquía, como dixemos, e o establecemento dun goberno provisional, e ao mesmo tempo buscar colaboración entre os militares republicanos que os había para promover sublevacións que acabaran máis rapidamente co sistema. Houbo 2 intentos de sublevación,
pero foron un fracaso. Os problemas sucedíanse, o réxime non era capaz de facer fronte a eles, e que optou o rei? Pois a solución fácil, a sustitución do goberno, que lle encargou a outro militar, Juan Bautista Aznar, e para dar esa sensación da volta á normalidade do sistema de restauración, convocou unas eleccións municipais. Unas eleccións municipais, esas que elixen. Es el vecino el que elige al alcalde y es el alcalde el que elige al vecino y es el vecino el que elige al vecino y esta es una gran nación. Estas eleccións municipais foron abordadas polos diferentes partidos como un plebiscito sobre o sistema. Por unha parte, as forzas do Pacto de San Sebastián, que era unha aposta pola república contra a monarquía, e por outra parte, as forzas favorables ao sistema, monárquicas. A vitoria das candidaturas republicanas nas principais cidades equivaleu na práctica o apoio ao establecemento desta república, que sería proclamada o 14 de abril de 1931. A segunda cousa que habería que comentar é o contexto socioeconómico no que se desenvolve esta subida, este establecemento da Segunda República. Hai unha canción de Golpes Bajos dos anos 80, non sei se coñecedes este grupo, seguro que a canción sí, Malos tiempos para la lírica, non a poño aquí porque non teño versión sin dereitos de autor, pois hai esta canción que en realidade podría ser unha metáfora para o que pasou a Segunda República. Non eran bons tempos no contexto internacional para esta experiencia republicana. Sempre tedes que ter en conta que a historia de España, a historia de calquer territorio, de calquer estado, de calquer país, non se pode estudar independentemente do seu contexto internacional. España non era unha illa. E por eso non podemos entender a historia de España deste século XX sin coñecer, ter os coñecementos básicos da historia contemporánea mundial. A conxuntura internacional era adversa. 1931, que temos arredor? Pois o crack de 1929 da Bolsa en Nova York e a Grande Depresión que se estendeu polo mundo adiante. E isto tivo un impacto moi forte na economía mundial, tamén na española, aínda que menor que en outros países. Tamén, e ten moitísima importancia, é o auxe dos fascismos que se vai tender nos anos 30 e nestas solucións dictatoriais, na busca de solucións dictatoriais aos problemas dos determinados países. Esta experiencia democrática que supón a Segunda República en España realmente iba contracorrente das tendencias maioritarias na política internacional. E non só hai que fixarse no contexto internacional, tamén no interno. Atopámonos cunha España, cunha sociedade dividida, enfrontada, ou se diríamos moi polarizada. Hai enfrontamentos polas posibles reformas que imos ver e que xa percibíamos nos temas anteriores cando se propuseron reformas no sistema da restauración e a forte oposición que atoparon. A favor das reformas, quen van estar neste momento? Xornaleiros, obreiros, clases medias, que querían cambios para mellorar a súa condición de vida. E en contra, os grupos dominantes do poder tradicional, a oligarquía terratenente, a burguesía financiera industrial, e entre os dous grupos realmente imos ir decatándonos como se van ir fixando posicionamentos intransixentes. Outros aspectos que temos que ter en conta neste contexto socioeconómico e político é unha cousa que é unha riqueza, pero que tamén vai traer os seus problemas, que é a forte fragmentación política. A oportunidade de participar democráticamente no exercicio do poder vai levar a unha multiplicidade de forzas políticas e vai haber unha gran fragmentación política. E ao mesmo tempo, como acabamos de decir, vai haber unha forte polarización política entre posicionamentos moi tirados á dereita e posicionamentos moi tirados á esquerda. A diversidade das forzas políticas. Este é o terceiro punto que teríamos que abordar no comentario sobre o establecemento da Segunda República. Non podo pararme a detallar aquí toda a diversidade de forzas políticas que existiron durante a República. Foron moitas e moi variadas,
como dixen, froito da fragmentación política. Achego vos nas notas e tedes na documentación do curso e en calquer manual da materia pois un cadro coas diferentes forzas políticas do período. O que tedes que quedarvos claro é que temos que no comentario agrupar, intentar simplificar esta diversidade política. E como podemos facer? Bueno, pois dividilo en 4 grupos. Por un lado estarían as forzas de esquerda, fundamentalmente todas aquelas que derivan de posicionamentos unha ideoloxía marxista ou anarquista e que defenden reivindicacións obreiras do proletariado, obreiras e dos xornaleiros, que estes serían os, tanto obreiros como xornaleiros, serían os grupos sociais que estarían detrás e que os apoyasen. Por outro lado, teríamos as forzas republicanas dun amplo espectro político que teñen en común pois, os principios da defensa da República, na laicidade da República, da separación Igrexa-Estado e na necesidade que hai de emprender reformas. Con todo, estas forzas republicanas pois, son moi diferentes. Haberá forzas republicanas máis de esquerda e outras forzas republicanas máis de dereita, abranguendo todo o amplo espectro político e ideolóxico. Entre os apoios sociais das forzas republicanas teríamos a pequena e a mediana burguesía, as clases medias e fundamentalmente os intelectuais. Despois estarían, como terceiro grupo, as forzas de dereita. Teñen plantexamentos, por exemplo, económicos no que se parecerían as forzas republicanas de dereita. En que se diferencian das republicanas? Pois que estes van a ter unha defensa do maior peso da Igrexa, o sea, non lles gusta para nada esta idea do Estado laico e separado de Igrexa-Estado, unha defensa tamén máis clara e marcada pola propiedade privada e unha defensa tamén pola orde fronte ás liberdades. E o cuarto grupo, que ao principio da República e, bueno, prácticamente durante todo o período republicano é o minoritario, son as forzas que se consideran, aparecerán con este nome, autoritarias. Pois, como características, van contra a República, son antimarxistas e defenden, sobre todo, pois, a unidade da patria, ou seja, van contra calquer reforma autonómica ou das autonomías e das rexións, e tamén son forzas pois que teñen o catolicismo como un valor referente. Cales serían os principais apoios sociais destas forzas autoritarias? Pois a oligarquía terratenente, a alta burguesía e tamén pequena e media burguesía. Lembrade que ante un comentario de texto sempre tedes que ter en conta quen é quen conta a historia, sobre todo se o texto é dunha persoa que viviu directamente a República. Así que, mirando se é socialista, anarquista, republicano de esquerdas, de dereitas, se é dunha forza autoritaria ou nacionalista, o enfoque, a visión que dará do texto corresponderá ás súas ideas. O cuarto aspecto que hai que comentar cando nos falen do establecemento da Segunda República é das características da Constitución que aprobaron, a Constitución de 1931. En principio, tedes que saber que a Comisión de Redacción a que foi encargada de redactar o articulado da Constitución tivo unha maioría de republicanos e de socialistas. Así que, como podedes entender, esta Constitución pois terá un maior peso destas ideas. Os temas máis controvertidos á hora de redactar a Constitución foron o tema do voto das mulleres e o tema da relación Igrexa e Estado. Aprobouse por unha moi ampla maioría nas Cortes, pero non houbo referéndum. Vale? Non houbo un referéndum, non se aprobou polo conxunto da poboación, sino que aprobaron os diputados que foran elexidos a Cortes. Mirade, para que vexades como se ve o peso republicano e socialista na redacción da Constitución, se define a España como unha república de traballadores de toda a clase e tamén se define como un Estado integral compatible coa autonomía de municipios e rexións. Aquí vemos esta capacidade que tiveron para poder integrar as forzas nacionalistas no redactado da Constitución e no proceso republicano.
e unha constitución moi avanzada que marca claramente unha separación de poderes, establece un amplo abano de liberdades, nunca houve unha constitución que pusera unhas liberdades tan amplas. E despois no tema da economía tamén, onde se ve moi ben como intentan integrar as diferentes ideoloxías, ideas dos que estaban detrás da República, establece a propiedade privada. Aquí daría cabida a republicanos que non foran estrictamente de esquerdas, pero cun dereito de expropiación. E o Estado intervén na economía, o que tamén permitiría estas dúas últimas cousas, pois a forzas de esquerda aceptalo ben. Non é o máximo que querían, pero entrarían. En realidade, o que se defende é que España tería un sistema de economía mixta, non habería un sistema de economía estatalizada como a tiña o Partido Comunista en Rusia, ni un sistema de economía liberal de todo como era o que existía en Estados Unidos ou en Gran Bretaña para esta época. E até aquí chegamos, que xa é dabondo. Diríades, para resolver este tema do establecemento da Segunda República. Lembrade, se poden comentar moitísimas cousas, pero tedes que centrarvos nestes 4 puntos, fundamentalmente os que entren nos textos. Poden aparecer un texto, un comentario que faga referencia a cada punto, ou pode que non. Si é que non, vos centrades, desenvolvedes con referencias textuais os puntos que teñan máis que ver cos diferentes apartados, o proceso político, a Constitución de 1931 ou as forzas que forman parte. E comentades, a marxe, ao final, introducides os outros aspectos. Non soltedes máis rollo porque non é preciso e porque tampouco teredes tempo. Vémonos, escoitámonos.